Sabes que veo de Venezuela o fillo da Benilde das Pontellas? Ah, o Fortunato. Debe de levar alá 30 anos, polo menos. Pois debe de vir cargadiño de diñeiro. Ou viste? Acabo de estar ca Maruja e díxome que ve o Fortunato de Venezuela. Ai, o nato das Pontellas. Sei que veo cheo de cartos. Home, tantos anos en Venezuela ten que estar forrado. Tina, escoitastes que veo o nato da Benilde de Venezuela? Ah, pois eu tiña moita amistad cos seus pais. Ai, pois dis que trae unha fortuna. Ah, pois teño que ir ao pé dele, porque ao mellor acórdese de nós. Bueno, pois entón, hasta a tarde. Bueno, moi espabilado non parece, pero así tampouco se enteira das calamidades que teño na casa. A ver, axúdame a desplomar o pito, non? Sí, pero voulle topar a cabeza con isto, que senón parece que está a mirar pa min. Xa vai mirar pa ti, muller. Sí, non? Sacástelle ben as tripas ao pito. A última vez, cando foi enrillalo o pescozo, ainda tiña a tripa dentro. Sí, non? Acabanme de enteirar que veo o nato de Venezuela. Acordades vos dele? Ai, aquel que pejaba as codellas na mesa da escuela. Sí, non? Sei que habían podre de cartos, así que xa lle poden desbotar ben o jancho. E como se bota o jancho, má? Ma, o jancho do jamón? Sí, non? O que tendes é que faerlle ben a rosca. A ver se podendes unha de vos casar con ele. Vale, acabando co pito dunha vez, que tendes vos que ir preparar, porque vai vir merendar con vos, Así que hai que enjatusalo. A mamá dixo que nos puxáramos guapas. E ti, que vas poñer? Non sei, estou a escoller. Eu teño que poñer isto. Pois claro, hai que apretar as carnes. Sí, non? Sí. Teño que limpar os pés? Ai, que bo mozo, Dá justo mirar para ti. É que como moi ben. Pola mañán unha taza de sopas e pola noite outra. Pois, anda para cá, anda a conocer as miñas prendas. Mira que mozas casadeiras teño. Anda e xántate. Queres un cafeciño? Mellor unha tacilla de leite. Ah, bueno, pois, como te estaba a dicir, valen un imperio. Tanto unha como a outra. Sí, non? Tendes unha cociña de butano. Tuveron unha chea de pretendientes. Bueno, a dúcias. Nos? Que va? Como que non? A centos. Sí, non? No, eu non quería galletas. Quería unhas sopas. Ai, que vingou. O que pasa é que niñún nos enchou o ollo, pero tratándose de ti, Este encheunos o ollo, má. Má, a min este non me gusta. Solo come sopas. que a ti que te parecen? Das boas sopas. Acabando isto xa marcho, que vai ser hora de cear. Bueno, a ver se vies outro día e aclaramos o da boda. A ver se me acordo. Má, o nato non me deixaría en estado, non? Non seas Xoana. Mira, foste a casa da Tinita? Conoces estas fillas? Comín sopas. E que te pareceron?
estaban boas, como sempre.